Bueno, moi bo día a todos e a todas. Moitísimas grazas por estar nesta conferencia de prensa un xoves. Sempre son os venres, e coincidindo que mañán é día festivo, pois adiantamos para hoxe xoves unha xunta de goberno donde mobilizamos 8,5 millóns de euros nos seguintes asuntos. O detalle. Aprobamos as entidades admitidas no programa máis convivencia que conta con 300.000 euros. Avanzamos nas obras de mellora do Centro Príncipe Felipe cun orzamento de máis de 3,5 millóns de euros e damos luz verde a máis de 4,7 millóns de euros para investimento nos concellos. O aveiro do terceiro plan de infraestructuras deportivas, 580.000 para 3 concellos. O aveiro do máis provincia, 1 millón de euros para 5 concellos e tamén para 5 concellos que teñen estradas provinciais pos que destinamos máis de 3 millóns de euros. E sen sair do capítulo de estradas tamén quero informarvos que onte abriu o prazo para que os concellos de menos de 50.000 habitantes puideran solicitar as axudas que habilitamos o aveiro do Vía Depo, un plan deseñado para paliar o mal estado que podan ter as estradas de titularidade municipal por mor das choivas temporais que houve a principio de ano. E coincidindo con esta especie de simulacro de eclipse que tenemos esta semana, ao coincidir o Sol ca posición que terá o vindeiro 12 de agosto, pois quero facer un repaso do proxecto denominado Baixo o ceo das Rías Baixas. Comenzamos, e nesta ocasión o facemos falando de benestar social porque, como decía, hoxe aprobamos o listado das 250 entidades admitidas para desfrutar do programa máis convivencia dotado con 300.000 euros, que son 25.000 euros máis que o ano pasado. Un programa que, como sabedes, goza de moito éxito, que o ano pasado mobilizou 15.000 persoas e o obxectivo é fomentar experiencias ao tempo que aproveitamos para divulgar o noso patrimonio natural, artístico, cultural, etnográfico da provincia de Pontevedra. Pois ben, este ano, como decía, participarán 250 entidades procedentes de 53 concellos da provincia. Son entidades de iniciativa social, tamén AMPAs, e cada unha delas vai a recibir un máximo de 1.200 euros para realizar a actividade. Poden financiar os gastos que están incluídos no catálogo máis convivencia, que abrangue desde as relacionadas coa arqueoloxía, arquitectura civil, relixiosa, popular, etnográfica e náutica, con museos, centros de interpretación e salas de exposición, co Camiño de Santiago na provincia, cos camiños, que son 3 os que pasan por esta provincia, entre outras moitas cousas, como tamén os espazos naturais. O noso obxectivo é estar a carón das entidades sociais da provincia para ofrecer a toda a nosa veciñanza oportunidades de ocio que xeran, ademais, espazos de encontro e convivencia. E sen sair de benestar, pero cunha componente, cun impacto real tamén na xuventude, refírome a Príncipe Felipe, porque aprobamos o expediente para contratar as obras de mellora de eficiencia enerxética co Centro Infantil, a Escola Infantil e a Asociación Alba do Centro Príncipe Felipe, ás que destinamos máis de 3,5 millóns de euros. É unha importante obra que xa vos anunciei no mes de marzo e que incluye modernizar o edificio, a renovación das fachadas e ventás para conseguir un espacio máis sostible e mellor illado, solucionar os problemas de filtracións e humidades, actuando para elo nas cubertas e nos sistemas de evacuación de augas e mellorar a accesibilidade e outros espacios do exterior. Como sabedes, o Centro Infantil Príncipe Felipe atópase nel. O Centro Infantil, o Centro de Acollemento destinado a menores de 0 a 8 anos, a Escola Infantil de 0 a 3 Príncipe Felipe, o local da Asociación Alba, así como os servizos todos de cociña, de comedor xeral ou enfermería, entre outros espacios con outros usos. Falamos, polo tanto, dunha actuación que vai a garantir que as nenas e os nenos conten cun espazo máis moderno, máis adaptado, máis eficiente ás súas necesidades. Polo tanto,
Este goberno está a impulsar un dos investimentos máis importantes da historia recente de Príncipe Felipe. E pasamos páxina e vamos ao bloque de concellos, empezamos por deporte, falando de infraestructuras deportivas, porque aprobamos 580.000 euros para que 3 concellos poidan realizar as seguintes actuacións. Nas notas de prensa que vos remitimos a posteriori vai máis detallado, pero por definir as cantidades e o título do proxecto, dicir que Baiona vai a recibir 152.000 euros para a sustitución do céspede artificial no campo de fútbol de Aral. A isto hai que sumarlle 90.000 do máis provincia. Vai a ser unha obra financiada ao 100% pola Diputación de Pontevedra, onde neste campo do Aral estivemos recentemente vendo a finalización de outros traballos de mellora de cuberta da grada, peche perimetral e vestuarios deste mesmo campo. En Mos, 170.000 euros para reformar o campo de fútbol de San Antoniño. En Redondela, 257.000 para as obras de modernización do pabellón municipal de Reboreda. Así que continuamos sumando recursos ao abeiro do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas dotado con 8 millóns de euros. Unha iniciativa que puxemos en marcha cando chegamos ao goberno e que levamos destinado xa 20 millóns de euros. Máis provincia. Un clásico tamén esta conferencia de prensa. Aprobamos 1 millón de euros para que 5 concellos realicen melloras en infraestructuras, en gasto corrente e contraten persoas desempregadas. Na liña 1, a que se refire a investimentos, demos luz verde. Para a Caniza, case 480.000 euros para realizar a humanización da rúa Antonio Facorro. Un proxecto de humanización que se vai a 1,4 millóns de euros e que vai financiar a Diputación ao 100% porque o plan extra do ano 24 destinamos 700.000 euros e no máis provincia do 25, 277.000 euros. Un importante investimento que vamos a realizar na Caniza. Para Moaña, 272.000 euros para a mellora no campo de fútbol da Granxa. Aquí tamén hai que sumarlle 196.000 euros de outra liña de axudas da Diputación a un orzamento total deste campo de 492.000 euros. Na liña 2, para afrontar gasto corrente. Beneficiarios, Marín e a Guarda, con máis de 170.000. A Guarda recibirá 76.000 euros para diferentes actividades e festas en materia de xuventude, cultura e turismo, e Marín para a festa corsaria e o Xamén. E, por último, a través da liña 3, a de emprego, o Concello de Campo Lameiro vai poder contratar 8 persoas desempregadas e que vai a destinar para distintos servicios do Concello. Así que seguimos sumando recursos, un plan máis provincia 26-27 que habilita 85 millóns de euros, unha cifra histórica. E rematamos os asuntos propiamente da Xunta de Goberno falando de estradas provinciais, porque hoxe tamén aprobamos recursos por valor de 3 millóns de euros para mellorar 5 estradas provinciais. Ao seu paso pola Caniza, Lalín, Tomiño, Gondomar, Baiona, Mos e Silleda. Na Caniza recibirá 272.000 euros porque aprobamos o proxecto da obra da mellora de EP 5001, a Franqueira Cebreiro. En Lalín, activamos a contratación das obras de mellora da mobilidade peonil na EP 6007 no seu paso polo núcleo de Cercio, con un orzamento de 610.000 euros, a Diputación pon o 70%, 430, e o Concello de Lalín os 180.000 restantes. Tamén poñemos en marcha o proceso de contratación das obras da mellora da EP 3102 Tomiño-Sabarís, nos concellos de Tomiño, Gondomar e Baiona, cun orzamento de 662.000 euros. Un proceso que tamén iniciamos para as obras de reposición do firme de EP 2602 Peinador Louredo en Mos, cun orzamento de 736.000 euros. E, por último, en Silleda, contrataremos as obras de reposición do firme de EP 6503 Silleda Siador Refoxos, cun orzamento de 780.000 euros. En definitiva,
5 proxectos en 7 concellos que verán transformadas as súas estradas provinciais. E é unha proba máis de que non paramos de traballar e que seguimos a investir recursos como nunca antes se fixera para alongar a vida das estradas e tamén garantir a súa seguridade, que é algo que para nós é unha prioridade e que estamos a destinar importantes recursos para que sexa unha realidade. Fora da Xunta de Goberno, pero que ten que ver con estradas, como vos dicía, quero informarvos que onte abriu o prazo para solicitar as axudas do Plan Vía Depo de reparación de camiños municipais danados polos temporais. Un plan dotado de 8 millóns de euros, donde o reparto foi por criterios obxectivos de superficie, poboación e número de entidades singulares, aprobado en pleno. Xusto despois de aprobarse en pleno, por carta, lle foi remitido a todos os concellos beneficiarios, 59 en total, a cuantía que lle corresponde, e é un plan que renova o noso compromiso cos concellos e ca rede viaria da provincia, neste caso de titularidade municipal. Estes 8 millóns de axudas vanse a repartir do seguinte xeito: 1,8 millón de euros para as comarcas de Deza, Tabeirosa e Terra de Montes, 3,1 para a área de Vigo e o sur da provincia, 1,6 millóns de euros para a contorna de Pontevedra, os concellos que hai todo alrededor, para Bueu, Cangas de Morrazo e Moaña, 350.000, e máis de 1 millón de euros para o Salnés e a súa contorna. Por tanto, eu aproveito aquí para que todos os concellos beneficiarios aproveiten este investimento e que fagan as solicitudes xa, porque é unha realidade que o estado da rede viaria municipal está moi deteriorada e trátase de poñer solución canto antes para que os veciños poidan transitar por uns viais en óptimo estado. E, por último, quero poñer o foco nunha cita moi concreta, tamén nun momento clave dentro do traballo, para convertir as Rías Baixas en destino astroturístico de referencia. En primeiro lugar, hoxe xoves, 30 de abril, celebramos en Forcarei unha xornada formativa dirixida aos técnicos de turismo, que tamén inclúe unha práctica de observación no observatorio astronómico que hai neste concello. Non é unha xornada máis, faltan 52 días para que sexa o eclipse do 12 de agosto, e isto, pois, que acontece? Hoxe o Sol sitúase na mesma posición que terá ese día, por lo tanto, esta xornada serve tamén como preparación do que imos a vivir no mes de agosto. E desde a Diputación queremos insistir nunha idea. Non estamos ante unha acción puntual, senón ante unha liña de traballo a medio e longo prazo que ten o eclipse como fito clave. Eclipses que habrá o 12 de agosto, pero tamén no ano 26 e no 27. E por iso puxemos en marcha o proxecto Baixo Ceo das Rías Baixas, porque queremos seguir avanzando para estruturar unha oferta única alrededor do astroturismo. E por iso temos 3 liñas de traballo na actualidade. A primeira, colaboración cos concellos, imprescindible. E, de feito, xa nos foron notificados máis de 40 puntos de observación que están distribuídos por toda a provincia para o 12 de agosto. Ademais, organizamos actividades abertas á cidadanía, como quedadas de observación, que son accesibles, divulgativas e seguras, que non fai falta ter necesidade de coñecementos especializados, e unha última liña de traballo, que é a formación do personal técnico, algo clave para garantir a boa organización, unha observación segura e unha xestión ordenada dos fluxos de visitantes en eventos de grande afluencia que se prevé que haxa para ese 12 de agosto. E nesa liña, precisamente, se enmarca a xornada que realizamos hoxe no Observatorio Astronómico de Forcarei. Ademais, seguimos avanzando noutras accións complementarias, como o do traballo que estamos a realizar para acadar que os castelos de Soutomaior e Sobroso teñan o certificado Starlight. Por lo tanto, xa digo, nesta xornada, neste momento tan simbólico, onde faltan 52 días, pois damos un paso importante para a preparación desta provincia para un momento que será histórico e tamén que a nivel do turismo destinado á observación de astros, estrelas e demais, pois a Diputación
está marcando un antes e un despois. E pola miña parte, era o que vos tiña a ben a comentar, e se hai algunha pregunta, aclaración, pois podedes facela. Nada, bueno, pois... Bueno, no tema este do reparto de viadeco por comarcas, entendo que tiveches en conta todos o baremo que comentaches. Non sei se, ainda que abreu o horizonte, tendes xa máis ou menos unha previsión de concellos que estarían interesados. Isto, polo que nos mostraron, están todos os concellos interesados. Os 59, de menos de 50.000 habitantes, e xa soubo un que presentou a solicitude, é dicir, que fixo os deberes con carácter inmediato. Son axudas que, pola experiencia que nos dá, se van a coller todos. Logo, espero que non cometan erros como os que cometeron no plan extra. Dígase un concello que había, non leron as bases ben, e se o importe mínimo que había para soltar a axuda era de 450.000, pois solicitaron menos. Automáticamente queda excluído. Eu que tamén pido é que fagan un exercicio de responsabilidade e lectura das bases que están aprobadas en pleno para que non cometan erros que logo lles perxudique e lle impida acceder a esos fondos, porque están a causar, lóxicamente, un grave perxuicio aos veciños e ás veciñas. Moi ben. Oye, pois, disfrutade deste